Boa noite. Iso que é? Unha simple observación ou un bon desexo? Un formulismo vulgar de saúdo recomendado polo libro Como prosperar socialmente. Suspeitaba. Ten moita agresividade. É que trae algo interesante o xornal. Perdón? Non, decía si trae algo interesante o xornal. Os xornais pretenden ser tan trascendentes que rara vez resultan interesantes. Polo demais sabes moi ben que xa máis os leo. Non, eu, o Bercho Berto, pensei... Teño aberto por unha cuestión de estética. Por certo, materia quasi esquecida neste século de tendeiros. Fíxate, un home elegante como a min, sentado nun sillón como este, un xornal aberto entre as mans, volvese, como che diría eu, encantador. Sobre todo, tendo en conta que o xornal é en inglés. Non pensan vostede lo mesmo? Non pensan, logo son felices. Con que enfadas? Invento un público que me está escoitando apampada. Unha especie de conciencia. Por suposto que non. A conciencia nun con respecto dos demais pode ser interesante, pero nos demais con respecto a un volvese un vicio decadente e desagradable. Agora, se me permites continuar coa nosa conversa con os xornais, direiche que follalos atopo distinguido, pero leelos non pasa de ser unha aberración, porque que é un xornal? Que é un xornal? Escribo internamente. Un xornal é... Un xornal é unha folla tendenciosa e mal escrita arredor de sucesos que nunca aconteceron como nos los contan. Iso é todo. Sí, hombre, sí. Acaso crees que todos os periodistas son igual? Home, por suposto que non. Mira, hai nos de dous tipos. Os que lle atribuyen calqueira frase célebre a Oscar Wilde e os que lle atribuyen a Bernard Shaw. Máis, querido irmão, para facer un xornal compre case todo menos periodistas. Iso é unha extravagancia, home. Ti tens que ter claro que os xornais levan a cabo unha misión importante. Que consiste en informarnos... Informarnos? Os xornais non pretenden informarnos. Os xornais o que pretenden é modificar a nosa opinión ao traverso da sempre interesada e casi nunca interesante visión que diversas mediocridades, ás veces ilustres, teñen de canto acontece no mundo, máis nada. Bueno, ore, en calquera caldo saen fabas codes. De todos os xeitos, os xornais levan a cabo, os empresarios, por exemplo, teñenos que ler para ternos o día... Os empresarios non nos leen, escríbenos. E agora, querido irmão, se che parece, pecharemos o tema na arca do esquecimento. Porque, mira, non me gusta discutir de pamplinas cando me dispoño a almorzar. Almorzar? Pero se son as 12 da noite. E por que son as 12 da noite e non son, por exemplo, as 4 da tarde? Porque a sociedade cómprelle facer de ti un escravo. E a experiencia ven a demostrar que non hai mellor cadea que un horario. Bueno, pode que teña razón. Os loucos sempre temos razón. Por demais, a min que pase das 12 da noite para desayunar, tampouco é que me importe demasiado. Eso é unha costumbre que xa teño desde neno. E gracias a eso, aquí tes o único home que nunca se ergueu unha ayudas. Bueno, recoñezo que sabes vivir. Bueno, vivir, o que se di vivir, somente saben os mortos. E coido que eles aprenden demasiado tarde. Logo o noso pai xa aprendería. Despois de ser pai por segunda vez, ainda seguía a pensar, os fillos nos mandaba Dios. Bueno, no seu caso, eso pode ter unha explicación. Se temos en conta que a nosa nai se deitaba co crego. Ai, pobre papá. Ese sí que foi feliz. Sí, o que non sabemos é se foi felizmente inútil ou inutilmente feliz.
pasou pola vida como pasa un páxaro polo ceo, sen deixar rastro. Polo demais, connosco, sempre se comportou como un verdadeiro pai. Bicounos, mallounos e nunca nos comprendeu. Os pais rara vez comprenden os fillos. Pero a pesar de todo, móvese. Pero a pesar de todo, que dulces anos da infancia. Lembraste daquele noso cabaliño de carne? Lembroche bastante millor das tetas da cociñeira. É terrible pensar que todo aquilo non volverá. Terrible, sí, señor. Era un bon par de tetas. Estábame referindo a nenez, non ás tetas. Preocúpasme, queridinho. A volta a nenez presaxe a vellez. Din que recordar é revivir. Pode, pero se recordar é revivir, esquecer é renacer. O correcheado. Teño un problema. Pois alédate. Moita xente, se non tivera problemas, non sabería de que falar. Pero eu non son deste tipo de xente. Ademais, digoche a verdade, viñen aquí ca intención de contarcho, pero vexo que o teu cinismo che impediría comprendelo. Bueno, non me menospreces. Lembra que eu estudiei cos xesuítas, Ademais, somente hai un tipo de problemas que nunca entendí. Os de álxebra. Sempre tomei o profesor de matemáticas por un pobre desgraciado. O velo encher a pizarra de xis, is gregos, parénteses, potencias, sinais cabalísticos, total, para chegar á conclusión de que todo aquilo era igual a cero. O mesmo che pasa na política e ninguén se extraña. Unha moi atinada observación. De todos os xeitos, o meu problema non ten nada que ver ca álxebra. Non me digas que me estás falando do célebre problema humano. Bueno, se lle queres chamar así... A ver, home. As persoas importanos polas posibilidades que temos de chegar a amalas. Non é ese o noso caso. Pero como nos xungue un parentesco de familia, esa sagrada colectividade viveiro do individualismo, podo aturar que non contes. É que non sabería por onde comenzar. Pois agora que comezache, continúa. Por certo, dixenche que eu tamén tiño un problema. Non. Bueno, imagínate o feliz que me sinto. Eu que nunca teño problemas, cando de tarde me xurde algún, bueno, mimo para que me dure o máximo posible. Mira, o outro día deuseme por erguerme cedo. Figúrate se sería cedo que ainda non escurecera. E puxenme a ler a revista Mundo Cristiano, Mundo Feliz, unha revista de humor, como terás deducido polo título. Pois ben, á vista dun artigo en col da populación no Oriente, deuseme por pensar que se no mundo somos 7.000 millóns de persoas, a metade máis ou menos serán mulleres. Supoñamos que unha boa cantidade delas andarán entre os 18 e os 25 anos. Lembra que a minha carne gusta menos un punto. Moi cruda e moi pasada. Moitas desas mulleres viven tan lonxe que non vou ter nunca a posibilidade de coñecelas. Eso, claro, reduce moitísimo as miñas posibilidades. Das que quedan, algunhas delas, unhas cuantas, po meu riguroso credo estético, pois non gostarei delas. E, bueno, supoñamos que algunhas, incomprensiblemente, non gostarán de mí. En definitiva, que me quedo con 2 millóns de mulleres. 2 millóns de mulleres encantadoras. Pois vale, o meu problema é que non sei se me vai a dar tempo de me deitar con todas elas. Hombre, de deitarte, pode que sí, pero de cambiar as sábanas... Claro que, se me aplicase o chollo durante os vindeiros anos e conxeturando a futura expansión demográfica, calculei que bastaría con que me deitase cada día con 191 mulleres. Carallo. 191? Sí. 8 por hora. Sí, por aí. Unha a cada 7 minutos, é pico. Xusto. Pois a mí parece unha cifra razonable. Bueno, confésoche que as 170 primeiras de cada noite non me poñen problema ningún.
Claro que as outras 21... Se acaso, procura descansar o 29 de febreiro de cada ano bisiesto, para repor esforzas. Unha rica idea. Pero agora escoitemos o teu problema. Pois mira, curiosamente, ten algo que ver co teu. E logo? Mulleres? Cantas? Unha. Irresponsable. Un problema con varias mulleres pódese solucionar con paciencia, pero un problema cunha sola muller é sempre moito problema, digo chu. Verás, eu quería te pedir un favor. Pois eu con 192 non vou poder, E fódeme tanto ter que pedir favores. Bueno, porque a un home con eso dos favores pásalle un pouco como diante da súa nai, que sente unha particular vergoña. Vexo que me comprendes. Claro que te comprendo, e debes confiar en min, porque eu sempre quixen o mellor para ti. Se non de neno, naquel cumpleanos teu, lémbrate ben, regaleiche un bombín de bicicleta. Regalaxe, pero eu non tiña bicicleta. É que eso aínda debería alegrarte máis, porque ven a confirmar que o meu regalo non estaba guiado polo oportunismo, como sucede cos espíritus triviais. Verás, Este paso extrañaríame francamente. bótame algo de beber. Que queres? Que hai? De todo, raticida líquido derratizado, trioletato de glicerina... Pero bueno, se o prefires, podoche preparar o meu famoso combinado corazón revolto, que quita as penas nun instante. Que leva? Nada especial. Licor de ovo de lagarto macho, bilis de formiga herniada, licor de lagartixa, e ten que mezclarse todo eso con menstruación de doncela que deberá ter número impar de pelos no pubis, porque isto mellora moito o sabor. E despois, podes botar unha pinguiña de brandy. Queres a proba? Home, sí, inda que solo sexa porque vas a pensar que se vou dicir que non. Serás cabrón. Toma. Pois... Dobras. Canto graus? Casi nunca chega aos 92. De todos os xeitos, se nos vindeiros 15 minutos non te achegas a onde haxa lume, non resulta perigoso. Carallo. Bueno, digo a verdade, pero isto, como tónico, é moito mellor que a envexa dun enemigo. E agora, querido irmão, que? Vasme contar ao final o teu problema ou imos estar así o resto da noite? Trátase de Ernestina. É do honor dun brigadeiro. Por favor, se serio neste asunto. Para que? A seriedade e a sinceridade convírteno a nun ser vulgar e decadente. Eu, como lema, prefiro desobediencia, loucura e imaginación. De que me falabas? De Ernestina, lembraste dela? Eu sabes moi ben que non me lembro dun nome máis alá de 24 horas. Pero... Non sabes o que me sorprende, cada vez que vexo o meu carné de identidade, descubrir que me sigo chamando Antón. Pero se intentaste lembrar de nome, mira. Vamos a ver, ainda non habrá 15 días que te presente. Fixen algún comentario? Dixeche algo sobre a blandura do seu cu. Os cus brandos, o mal do século. O 999 por 1000 das mulleres de hoxendía teñen o cu brando, o cal influye notablemente no seu desarrollo psicolóxico, como eu deixei ben claro nos meus 2 ensaios científicos. Un acercamiento a las mujeres de culo blando e características de las mujeres de culo trapezónico. Onde hai cus brandos, hai vontades brandas. E onde hai vontades brandas, hai sociedades en decaimento. Pero o importante é Ernestina, home. Tenta lembrarte dela. Vamos a ver. Unha rapaza de mediana edade. Nin alta, nin baixa. Nin loira, nin morena. Nin gorda, nin flaca, nin guapa, nin fea, nin... E logo onde conseguiche ese modelo de equilibrio constitucional? Espera. Acabo de lembrar que tamén dixeche algo das súas tetas, que se parecían as de Santa Eulalia no martirio... Non me digas que me estás falando de Ernestina. Claro.
Pois por que non comenzache polo nome? Pero como non se comecei polo nome? Por que nome? Por certo, sabías que Sofía Loren aos 20 anos tiñas oblongas, igual que as de Santa Eulalia cando o vil romano ya se enganchou coas tenazas de ferro? Non me interesa Sofía Loren. Polo menos véseche un detalle de bon gusto. Interéseme Ernestina. Pouco che duro? E sabes por que me interesa? Non, pero inevitablemente vasmo a decir ti. Estou namorado dele. Xe, que o amor non é un problema. Polo común non pasa de ser un sainete, nada máis. Quérome casar. Claro, e agora esperas do meu cinismo algún sarcasmo referente ao matrimonio. Pois lamento defraudarte, amigo. Pero é que eu solamente falo mal das cousas boas. Polo demais, o matrimonio tampouco me parece un problema. Eso non deixa de ser outra parte dese eterno sainete. Pois para min é un problema. Por qué? Porque me quero casar e o pai dela non quere. Coño, pero ti queres te casar co pai? Pero non digas parvadas, home, como que eu quero me casar con Ernestina, o que pase co pai dela non consinte. Que escarpe. Non hai nada que xustifique tal actitude. Bueno, vistes algo mal, certamente. Pero pertences a unha familia rica e respetada, feito insólito nestes tempos, nos que solamente se aprecian as mediocridades, os móviles e os circuitos electrónicos. Non, mira, fala seriamente con el e dille que o noso pai foi honrado, moi honrado, tanto que ni siquiera pasou nunca da postura do misioneiro. Non estou pa bromas. Pero comprende que nas malas traxedias só os heróis teñen que sufrir. O público, mentras tanto, divírtese comendo pipas de xirasol, o cal demostra unha absoluta falta de respeto para cos xirasois. Xa imaginaba que ibas a tomar todo isto como unha carallada. Lástima, porque se houbera outro tipo de historia, isto podría semellar unha novela de Jaipón. Unha novela que me está a matar. Bueno, por eso non te preocupes, que xa mandaremos que te enterren antes de que cheire mal a casa. Non entendes o meu amor, verdad? E por que non o había de entender? Un ama o que desexa e desexa o que non ten. Pero se ensancha o espacio, descúbrese a miseria do problema individual. 2.000 millóns de mulleres e ti preocupado porque unha delas non se quere casar contigo. Home, é que visto así, máis que un problema, parece un capricho. Pois aí está o problema, que eu só gusto desa muller e non das outras. E o pai dela deume 3 meses de prazo para xuntar 2 millóns de pesos. Se neses meses non xunto 2 millóns de pesos, ela, en vez de casarse comigo, vai non facer cun tipo que leva un ridículo bigotiño fascista. E agora non dis nada, claro. Home, podería decir que non sei que decir, así que, para que vou decir? Algún plan pola túa parte? Algún, pero se a ti se che ocurre algo mellor... Oi, e por que non probas o que se chama política de efeitos consumados? Ti crees a min capaz dunha baixeza así? No, pensando ben, coido que non. Mira, vouche explicar o meu proxecto. Ti sabes que noso pai tiña unha gran virtude. A súa fortuna. Bueno, en realidade, tiña dúas. Unha de 23 centímetros e logo tamén a súa fortuna, que, por certo, nós solamente le damos a segundo. Bueno, sí. 30 millóns de pesos. 30 millóns de pesos. Ben, pois a min, deses 30 millóns de pesos, só me compren 2 para me poder casar con Ernestina. Pero aí se está o problema. Que noso pai, o cabrón de noso pai, fixo esa parvada, esa especie de tontería. De onde se deduce? De onde se deduce Que para que un de nós cobre, primeiro, ten que morrer o outro. Home, sí, o que pasa é que, a ver, se primeiro morres e despois te casas, eso viría sendo unha cousa de mal gusto. Lembrarás aquela persoaxe de non sei que novela que apareceu na iglesia amortallada o día da súa boda. Home, algo moi interesante no fondo por aquelo das alegorías, pero... Quen falou de morrer? Eu non quero morrer. Eu matinei nun proxecto moito mellor.
O que pasa que, para levarlo a cabo, compre que me fagas un favor. Un favor? Bueno, é un favor pequeno, pero delicado. Ah. Tiñas que deixar que te mate. Se non te importa. Por que non había de importar? A vida como espectáculo, a verdade é que resulta bastante aburrida. Ademais, bueno, de verdade, eu sempre soñei con que me matase. Xa de neno, a miña máxima ilusión era decirme a min mesmo, de grande, quero ser un morto. Pois, bueno, cando iba á igrexa, sempre lle pregaba a Deus, Señor, que caiga esa lámpara central e que me esmague. E despois, o día do meu enterro, que veñan ao enterro, eu que sei, 5.000 persoas. E, sobre todo, Señor, no momento en que me vayan meter na cova, manda un raio que asqueime a todas. Gustan as turbulencias. Alegrome moito, porque eu atrevo-me a te matar, pero nunca me atrevería a facerche unha putada, Non te preocupes. Creo que o sacrificio vai pagar a pena. Sí. Ademais, xa vexo os titulares. Poético asesinato de un aristócrata. Porque eso sí, tes que prometerme que te vas a esmerar para conseguir un crime belo, poético, con sensibilidade. Por suposto, eso como ti mandes. Eu asesinado. Non sabes o feliz que me sinto. E cando pensas facelo? Non sei, cando se vai a ben a ti. Mañá, pasado... Non. Mañá é futuro. E o futuro é unha entelequia que solamente existe nos nosos cerebros. Mellor hoxe, esta noite mesmo. Pois esta noite mesmo. E pensa que morres por un motivo útil, Bueno, esa sí que é útil. É unha lástima, porque o útil rara vez sirve para algo. Pero, home, a honra de morrer por unha causa xusta... Bueno, esos son prosmadas para criadas e militares. Unha causa que exixe unha morte poderá ser necesaria, pero nunca xusta. Bueno, eu pretendo foderte o menos posible. De todos os xeitos, lembra con que min chégame con que estés morto 2, 3 meses. Despois, en canto cobro os cartos, oye, ti obra como o mellor che parece. Esqueces, querido, que a morte parece ser que cría hábito. Por lo demais, creo que me encantará. Mais aburrida que a vida non creo que sexa. E, bueno, ainda que só sexa por non aturar a eses 4 tordas desocupados que o sábado pola tarde veñen a xuntarse comigo arredor dun vaso para preguntarme cousas que eles non se atreven a contestarse. Boa, o teu maravilloso comportamento facilita máis cousas. E grazas a ti vou a ser un home feliz. Desengánate. Non hai persoas felices. Únicamente hai persoas inconscientes da súa infelicidade. Claro, pois que viva a inconsciencia. Eso sí, non xamás te esqueceremos. Bueno, en cuestión de gratitudes, a palabra xamais raramente sobrevive máis alá de 3 meses. E como pensas facelo? Na iglesia. Con 16 curas vestidos de blanco a cada banda. E no medio, Ernestina. Un traxe azul ceo rematado nunha cola de 22 metros. Home, adoro os crimes solemnes, pero que haxa 16 curas a cada banda vestidos ou non de branco pareceme exagerado, Disimulame, eu estábame referindo ao meu casamento. Eu preguntaba pola miña morte. Pois non o pensei. Pois lembra, un crime con sensibilidade. Que che parece a machetadas? Normal. É romántica. Carniceiro. E ademais con que macheta? Canosa. Coa nosa, home, claro. Coas nosas pegadas e as de todos os criados. Pero non ves que a policía non tardaría nin 24 horas en te deter. Podía coller unha pedra na rúa e machacarche a testa. Unha pedra na rúa. Pero ti en que mundo vives? Non ves que na rúa xa non hai pedras? Hai putas, esmoleiros, policías, pero pedras non. E ademais, querido irmão,
Parece a ti un crime solemne mangarme 4 cantazos na cachola? Home, foi o que fixo David con Goliat, e na Biblia falase moi ben do asunto. Bueno, a Biblia ten un concepto discutible do ben e do mal. E por outra banda, Goliat non comía caviar nin escribía ensaios científicos en col do cu das mulleres. Eu sí. Bueno, perdón. Estou me arrepentindo de prestarme ao teu xogo. Careces de bon gusto para a arte. Careces, sí, señor. Fillo de aristócratas e non heredache aristocracia ninguna. Apadriñado por 6 cardenais e nin siquiera se chapegou un pouquiño da hipocresía dos xerarcas católicos que lles permite ter contentos á vez o corpo e a alma. Vale, fareino como ti me digas. Si, home, si. Eso dixeche cando matamos a pobre mamá e despois como actuache, como che petou. Pobre mamá, eu daquela non sabía, agora será diferente. Non sabías, non había nada que saber. Si xa cho esmiuzara eu todo. Lembras como sucedeu? Lembro. Unha fermosa mañá de abril. Sí, e nós, como cada mañá, fomos ao seu dormitorio a darlle o bico dos bons días. Un bico un tanto incestuoso, non crees? Coido que completamente incestuoso. Ela dormía, estaba preciosa. Co seu cabelo loiro, trigueiro, espallado polo cabezal, e co azul ceo das sábanas, pero naquel intre decateime de que ali faltaba unha cor de contraste. A cor vermella. A cor vermella. A cor do sangue. E comprendín o linda que quedaría a mamá coa cabeciña ladeada, o pescozo cortado, e o vermello do sangue rompendo a monotonía azul das sábanas. E pensar que non todos entenden que se poda matar unha nai por motivos artísticos. Hipócritas, queridinho, hipócritas. Os sentimentos colectivos case sempre son hipócritas. Porque, mirad, un crime conmove, pero 1000 aburre. Como crees que reacciona a xente diante do televisor cando ven calquer bombardeo de calquer país? Bombardeos, eso sí, feitos en nome da paz. Pois non reaccionan, siguen a comer a sopa como se tal cousa. Pois neses bombardeos están morrendo centos de fillos e centos de nais. Ninguén se decata deso. Pola contra... Lonxanos, pero centos de fillos... Sí, pero nadie lle dá importancia. Pola contra, o crime dunha sola nai alporiza o galiñeiro. Ai, fillos hipócritas. En fin, pero, claro, a sociedade sobrevive gracias a diversas mentiras. E a figura gloriosa da nai é unha das maiores mentiras. Bueno, en toda mentira hai algo de verdade. Como en toda verdade, hai algo perversamente falso. Oye, ti crees que mamá entendería o noso propósito? Home, non había de entender unha artista como ela. Claro que mellor o entendería se me fixeras un chispiño de caso. Conseguíramos unha atmósfera magnífica, con ese cor do seu cabelo, o vermello do sangue, o azul das sabas, o feito da composición en sí, pero nun instante de máis requintada beleza, apareceches ti, coa vacinilla. Equivoqueime, verdadeiramente, pero naquel momento pensei que era preferible poñela debaixo para que o sangue non luxase a alfombra india. Dame cara. Nin a utilidade che serve de disculpa. Mesmo calquer profano sabe perfectamente que calquera alfombra india se revaloriza coas manchas de sangue dun crime pasional. De todos os xeitos, a ver, que fora unha vacinilla, bueno, pasa, pero home, unha vacinilla de cor cabaza que botaba a perder toda a composición. Tampouco me decatei. No, claro, perdéchelle pé para que o día seguinte, en grandes titulares dos xornais, nese idioma que usan eles, que se chama O español. Eso, o español, publicasen aristócrata asesinada al lado de su orinal. Equivoqueime, verdadeiramente equivoqueime. Sei que pola miña culpa se resentiu o prestixio da familia. Pero volvendo ao que che dicía antes, eu creo que mamá creo que se decatou de que non a matamos porque tuviéramos nada que fazer, senón en un intento creativo. Efectivamente. O seu foi un ensaio plástico experimental, porque se se pensa ben, o único crime cometíchelo ti,
ou a presentarte coa vacinilla. Perdón, pídoche 1000 perdóns. Veñame, veña. Terías perdón se fora a primeira vez, pero non o era. Lembra que un tempo antes acordáramos matar ao tío Enrique e a cociñeira para probar a nosa técnica e a nosa frialdade. E de que nos serviu? Bueno, a lo menos divertímonos, o cal non deixa de ser un fillo antes. De todos os xeitos, o culpable do fallo que tendré que foxe ti. Acordáramos sentar nunha silla e meterle cables debaixo do sobaco para electrocutar. E eu xa te dixe, a esa corriente falta ni potencia para electrocutar. Ya se foi. A voltaxe era tan escasa que en vez de morrer, facíalle cóxeras. E nos dalle, a ver se morría. E el veña a rir. 36 horas seguidas sin parar de rir hasta que morreu esmamallado. No, morreu, pero moito chegou a rir. Por a contra, o da cociñeira case saiu ben de tudo. Bueno, milagrosamente ben, precisaría eu. Porque acordáramos matala botando as escaleras abaixo. Claro, tan pronto a policía descubriu o corpo de seguida recelou. Olvideime de quitarle a corda que lle trabara os pés. Non lle di importancia. Na criminoloxía todo ten importancia. Por eso hai uns criminais que despertan a nosa admiración e outros o noso desprecio. A admiración, por certo, un pouco refreada porque nos dá un pouco de medo recoñecer que temos algo en común con eles. De todos os xeitos, hai que ter elegancia. Mesmo, lembraste de Mortimer, mi Mortimer? Perpetraban os crimes dunha execución impecable. Pero ao cabo, foi no coller a policía por unha cousa desas que ti chamas detalles sin importancia. E que lle pasou? Que lle pasou? Que foi deixar o seu carnet de identidade en rima da mesa dunha das súas víctimas. Deplorable. Porque ahora que me lembro, por ese motivo, acabou desfeito e contratado nun circo de terceira categoría, no que tiña un número nas sesións infantís, que consistía en matar unha vella diante do público. Un home do seu talento malgastado así. Claro que aos nenos gustabanlles moito. Pero na criminoloxía hai que ter unha certa elegancia. De todas maneiras, ninguén destripou nunca cun coitelo de carniceiro con tanta maestría como un. Ainda hoxe o seu libro 100 maneras cómodas, limpias, rápidas e higiénicas de asesinar viejas non foi ignorado. El soubo combinar magistralmente a artesanía dos vellos tempos coa funcionalidade dos actuais. Volvendo á miña situación... Comprendo a túa presa. Pois, a ver, se non se te ocurre nada millor, pasme a matar neste sitio. Atopo moi acorde ese fondo para a roupa que levo hoxe. Pero antes axúdame, vamos a traer esa mesa para aquí, para que eu teña onde pousar a miña derradeira copa. Ímola traer para aquí. Aí. Así, moi ben. Agora que a trouxemos, escoita. Agora eu vou encher unha copa con bebida, botarei un pouco de veneno. Espera, pero esqueces en un detalle. Antes teño que escribir unha nota. Ben. A ver. Señor xuíz, eu, Antón Valera das Penas, en pleno uso das miñas facultades, das miñas grandiosas facultades, mentais, acordo suicidarme por un motivo terrible. Amor. Non se culpe a ninguén da miña morte, ou se acaso cúlpese a... Non, xa está. En Ourense, a tantos de 2000 anos. Perfecto. Ben. Bueno, pensei que iba a ser un asesinato, non un suicidio. Digamos que será un extraño suicidio.
Se todos me descubrisen aí morto, pensarían, efectivamente, que se trata dun suicidio. Pero nós, cunha subtil estrataxema, convertiremos ese suicidio nun asesinato sin resposta. Escoítame ben. Agora, vou guardar isto no meu bolso. Logo, beberei a bebida envenenada. Ti, unha vez que me vexas morto, sacas o pano do pescozo e atas as mans ás costas. Despois luxas as copas e todo o que luxache. E finalmente paste. Bueno, mellor dito, ti esta noite nin viñeches por aí. E se me viron os criados? Os criados a estas horas dormen, non? Aparte que, diante dun xuiz sensato, non vai poñer en dúbida a palabra dun señor fronte a duns criados. O contrario sería un mal síntoma social. Entendo. Mañá preguntas aos xornais: asasinato ou suicidio? Quen matou Aristófanes? Que segredo leva con el a cova? É de señal. Nada, espectacular, máis nada. Pero antes diso, vou preparar a escenografía para un evento tan máxico como é o da moda. A ver. Mientras tanto, vou abrindo... Sí, vai abrindo o grande. Así, unos panos por aquí. Unos panos por alá. Non me digas... Outro pano por aquí. Non me digas que nun momento tan solemne te vas a poñer a bailar a danza dos velos. Mal presaxio sería para ti. E logo? Home, daríame direito a pedir unha cabeza. Capítulo de Historia Sagrada, Salomé. Bueno, a historia é a narración das nosas ambicións, e as ambicións rara vez resultan sagradas. Príndemos. Saúde. Un desexo sarcástico na boca dun asasino, non? Perdóname, é a costumbre, xa sabes. Escoita, estou me dando conta de que aquí faltanos algo. Cando descubran o meu cadáver, todos sospeitarán de ti. E non tes unha coartada. No caso de que te interroguen, como din eles, hábilmente, acabarás por confesarte autor da miña morte. Home, eu si mallan en min confeso, eu non aturo a violencia. No, eles tampouco, por eso a utilizan. Entonces... Non sei. Xa está. Vamos a ver, colle un papel e escríbeslle unha nota ao xuez idéntica a mí. Aí acordas, aí dislle que acordache suicidarte porque o pai da Ernestina non vos deixaba casar. En fin, ese é un motivo máis que de sobra. Ya a coartada do teu pai é perfectamente sólida. Que che parece? Que eres un xenio. Dame o papel. Toma. Susteño xa copa mentras... Si fai fogo, si. A ver, escribe aí. Eu, Basilio Valera das Penas, por vontade propia. Vontade era con V, non? Sí. Así. Aí ponlle a data. Ourense, a tantos e tantos. Assinatura. Perfecto. Estupendo. Guarda a nota. Ou deixa aí escrito. Aí está. Saúde de novo, pero... Por ti. Por ti. Que me botas? Arsénico. ¡Cabrón! Ai. Por que terá que tomar sempre as bromas en serio?
Café bar Nova Lúa? Coa señorita Ernestina, por favor. Ernestina, és ti? Hola, meu amor. Si, xa rematou todo. Podes vir cando queiras. Dico. Por máis que o artista intente comunicarse, sempre quedará só diante da súa obra. Hola. Está morto. Sí, non se move. Está morto. Matache o ti. Ernestina, pódome querellar contigo por unha acusación tan lixeira. El suicidouse. Suicidouse. A ver, todos nos suicidamos un pouco cada día. Como se dixéramos a plazos. Pois el acordou suicidarse ao conto. Non imagino unha actitude semellante no Basilio. Non é cuestión de actitude, senón de persuasión. Persuadiche o ti. Mira, aí enriba da mesa hai unha nota que escribiu el. Pódela ler. Por fin, cariño. Xa nada se opón ao noso amor. Temos unha fortuna, millóns de pesos para nosos dous. Sabes, sinto debilidade polas persoas que, como a ti, saben ver o lado sentimental da vida. E dime, que pensas? Un sentimento moi profundo. Amasme. Ernestina, por Deus, eres a muller máis encantadora que coñecín nos últimos 3 minutos. E ti, o home máis cínico que atopei en toda a miña vida. A propósito, que fan todos eses fallos? Bueno, algo artístico, unha nota de cor ou algo así, rarezas de artista. Artista? Como non cho contou nunca. O que? Espero non contrarialo no seu descanso eterno si che comento o seu segredo. El dedicábase á literatura, como a maioría dos banqueiros deste país. Artista? Si, se ben, somente escribiu unha novela, e, por certo, sin demasiado éxito. Por que? Porque tiña tantísimas persoaxes que a xente pensou que era unha guía telefónica con argumento. Pobriño Basilio, literato. El, tan inxenuo, tan pouquiña cousa. Bueno, non o menosprecies. No eido periodístico puido chegar moi lonxe, porque non tiña nada que dicir. Por outra banda, esta clase de tipos son os que, despois de mortos, dan o mellor esterco, fin primordial de toda a vida. En fin, imos a brindar. Polo noso. Polo noso. Por ti, cariño, por ti. Escoita, estou me dando conta de que cando a policía o descubra vai sospeitar de nós. Porque, claro, a súa morte favorécenos por partida doble. Por unha banda sacámolo do medio e por outra quedámonos nós coa súa parte da herdanza familiar.
non temos que matar. Ao mellor hai aquí algo que nos une. Non te preocupes. A nota que escribí sérvenos de coartada. Non sei, cariño, non sei. Ao mellor hai algún detalle que agora mesmo non somos capaces de ver, pero que sí que nos incumple. Ti crees que debemos ser precavidos? Moi precavidos, cariño, moi precavidos. Si che parece ben, marcharei no estranxeiro durante 5 ou 6 meses. A volta, ninguén se lembrará de nada. Bueno, 5 meses, mira, nestas cuestións, en cuestión de esquecimentos, a voluntade colectiva cómprenlle 2 semanas para esquecer, pero 2 ou 3 generacións para perdoar. Ademais, por nada do mundo me separaría de ti. Pois pensa en algo mellor. Pois pensarei. Pero, mentras tanto, bebamos, que pode que no fondo da copa este escrito o noso futuro. Pode que no fondo da copa. Escoita o que se me acaba de ocorrer. Mira, nesa mesma nota que ele escribiu polo outro lado, escribes unha nota exacta ao xuez. Aí diceslle que acordaste suicidarvos porque o teu pai non vos deixaba casar. Contalle tamén que, en sorte, tocoulle a el morrer primeiro. E que cando chegou o teu turno, colliches medo e non te atreviches a seguir unha morte. A fin de contas, estás no teu direito e a coartada do teu pai é perfectamente sólida. Que che parece? Es un xenio. A ver, Dame o papel. séntate aí e escribe. Sustiño xa copa. Fai favor. A ver, escribe aí. Eu... Eu, Ernestina, acordo suicidarme por vontade propia. Ponlle a data de hoxe.